As mans feitas de memoria, o corazón do carballal, sementando pan e historia baixo o ceo do temporal. Ai, muller labrega, raíz do noso lar. Moi boas, hoxe estamos ca vella reporteira en András, San Lorenzo. Vimos celebrar o Día da Muller Labrega. Imos alá! Moi bons días, Carme. Que tal? Como te sintes Moi bien. de homenajeada o Día da Muller Labrega? O Día da Muller Labrega aquí en San Lorenzo de András. Sí, señor. Que tal todo? Bien, moi bien. Estás nerviosa? Un pouco. Non esperaba isto eu. Gustouche? Sí. Repetirías? Moitas gracias. Home, habrá que darllo a outras, non? Non Bueno. non vai ser sempre a mesma. Pois alégrome moito. Vale, Despois gracias. vas vir a comer? Hombre, Pois a pasalo eso ben. non se pregunta xa. A disfrutar. Vale, gracias. Vale, veña, gracias. En breves empezaremos a comida a fartar. Xa temos aquí os dous primeiros comensales que vén de facer unha andaina dende Lobeira. Que tal? Moi ben, o viaxe moi chulo, moi animado ca xente, con todo, maravilla. Moi bien, moi bien. Bueno, a papar ahora. Ahora a papar. Cantar. Haberá estrelas bailando sobre o verde do luar. Toda Galicia celebra o teu xeito de loitar. Muller forte da terra, eterna A ver, Día da Muller Labrega en András, San Lourenzo, Vilanova de Arousa. Está esto petándose, no, lo siguiente. Que tal? Xa estamos aquí, ca vella reporteira en András. Vai facer unha festaza. Como vai todo, José Ramón? De momento vai empezando, pero vai perfectamente. Ti, que tal ves a cousa? Vexo moi ben, a verdad que a xente está colaborando moito. É que non se olvide de vir po sorteo, eh? José Ramón, sorteo. Home, o sorteo é moi importante, que hai moitas cousas que se moven e fijas. Trebellos, hai moito trebello, eh? Non sei onde va, só sei que está bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, vinte desguello bailando, vinte desguello bailando, souben que ia namorar. Só sei que está bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da vendimia. Esa gorra é miña. Esa gorra es mía, mía y solo mía. Bailando, vinte desguello bailando, souben que ia namorar. Que tal está pasando usted? Lo estoy pasando de maravilla. Oh, a xente pa comer apúntase todo o mundo. Desde cando se fai esta festa? Ah, non o sei, hai moitos anos, pero non o sei porque despois estuvo suspendida e agora non me acordo. Pero aprobou, ao final aprobou. Aprobou, sí. A Rosa engañaron na mañán e déronlle o premio á irmán. Eu estou un pouco cabreada hoxe. Me iban a dar un premio e me repetiron o meu nombre 4 ou 5 veces. É que salir, é que salir, eu toda estresada, toda nerviosa porque non vía por que tiña que ser o premio. E resulta que despois o premio era pa miña irmán. Cando eu salín pa o premio, no, ti no, a outro. Son cosas que pasan. Son cousas do directo. Eso, cosas do directo. Bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, vinte desguello bailando, vinte desguello bailando, souben que ia namorar. Xa respiramos aquí arriba. Bueno, ahora vamos a empezar xa co pulpo, porque xa van sendo horas de ir comer. Bo proveito a todos, moitas gracias a todos por vir e a disfrutar. Que tal a ferramenta que puxeron hoxe de comer? Cojonuda, moi ben afiada. Moi ben afiada. Sí, é moi brillante. E o pulpo que? Dáballe as patas ou non lle daba? Con sabor de maravilla. O pulpo riquísimo. Ao final que? Foi a fartar ou non foi a fartar? A fartar. A fartar. Nós xa non quixemos máis. Que se non aínda nos poñían máis. Aquí a bella reporteira presentando unha primicia, xa acabada de generar el amor. Un first date acaban de hacer aquí. ¿Eh? ¿Cómo se llama la novia? ¿Cómo se llama la novia? Karen. Ah, es muy Caremi, es muy vergonzosa. ¿Y el novio? Vinculero. Alfonso Vinculero da Rúa Nova, de aquí de András, eh? ¡Viva la novia! Eh, que se ve, se. Como podes apreciar, aquí pasan grandes e pequenos. Que estás facendo? Unha bolboreta? ¿Qué tal le pareció el pulpo? El pulpo está de 10, de 10 estaba. ¿Y el churrasco? El churrasco llevo 3 huesos y lo que me queda, lo que me queda. ¿Y cuando venga la carne al caldeiro? Bueno, le haré un hueco. Bueno. No hai carne ao caldeiro, despois aí bica e un yogurrín. Es que me encanta el azúcar, así que pues a por la bica. Bueno, pues a disfrutar na festa de András. Muy bien. Que tal, mocidade? Como vai todo eso? Vai marchando, vai marchando. Marchando, ando que vaya. Que tal o pulpo? O pulpo ben. El churrasco, Carlos? Buah, me metí un viaje aí, quedou o hueso solo pelado. E pa o 4 de julio, que tal? A 4 de julio va a ser a festa máis grande de toda Galicia. Alí tamén estará a bella reporteira. Todos son de Vilanova, festa. Aí, aí, en Vilanova de Arousa, que non é calquer cousa. Romería ochentera. En primicia, tenemos aquí un lote de viudas que me acaban de dicir que querían un aparato que hay allí que llaman satis, no sé qué, un mancontro de esos grandes. A ver como facedes porque nos toca unha de nós, eh? Ten que tocar unha de vos. Pois ir comprando rifas, eh? Eu, mire, vou deixar o meu teléfono, vou deixar aquí o meu teléfono para que me chamen por si acaso outra vez non funciona. Seguro, seguro que compramos máis que moita xente, que compramos xente. Que opina? Eu opino que fan moi ben. Hai que darlle gusto ao corpo. Así me gusta, eh? Pero non terán home, non? Están alí de frente. Ai, cae, se toca trebello, home, vai pasar un ano de fame. Sin mirar, eh? 1302 1302. Vaya liada temos aquí en András. Toda a xente contenta, no. Lo siguiente, o que non quedou contento, lo siento mucho por él. Espero que po ano quede máis contento. Pulpo a fartar, no. Lo siguiente, vamos continuar que estamos agora co sorteo dos rapaces e aínda nos quedan moita tarde por diante. Rapazada, esto parece que non ten final. Maravilla. Queredes a bella reportera na vosa casa? Seguide a súa canal en Instagram, en Facebook e en TikTok. Vamos continuar que temos aínda moita tarde por diante. Deica logo.